a todos e todas. Sexan benvidos. Veñen comidos? Sí? Colleron folgos para a sesión de tarde? Moi ben. Agardo que sí, porque de seguro que ven cargada de talento e moita música. É que non esperamos menos. Os grupos que veñen a continuación son dos vos do melloriño. Van a poder ver polos seus propios ollos. Así que eu creo que podemos dicir xa darles a benvida oficialmente a esta sesión de tarde da primeira edición do concurso de música e percusión tradicional da Asociación Cultural Retranqueiros de Ames. Aplausos. Benvidos a todos os que nos acompañaron pola mañá e tamén todos que se incorporan agora na sesión de tarde. Porque algún novo verá, pero gustoume que eu xa vin caras coñecidas. Iso sí, estou segura de que esta sesión de tarde vai nos a deixar a moitos coa boca aberta. Segurísimo, porque na sesión xa de mañá cos máis pequeniños demostraron que o talento é como o perfume, pode vir en fresquiños pequeniños. Sí, a verdade é que todos deron o mellor de si mesmos, o 100%. Gozamos de actuacións maravillosas, o público deixou as mans aplaudindo a todos eses pequenos artistas das nosas 3 categorías que ian dende os 3 aniños ata os 16. E como non, repartimos uns suculentos premios para os mellores de cada categoría, aínda que a cousa estivo moi difícil. Pois se ti falabas do perfume, eu casi que me vou a quedar con outro símil, porque confío máis niso que din de que o viño mellora cos anos. Así que xa teño ganas de comezar a escoitar algúns dos grupos que esta tarde subirán ao escenario, porque, home, algún aniño máis teñen. Pois veña, toca ler as bases e así comezaremos antes do que pensas, Raquel. Dalle, porque que decimos que as escoitaron da mañá xa as van ter máis que sabidas. Neste concurso poderán participar asociacións legalmente constituídas, xuvenís, culturais, artísticas, recreativas, folclóricas, de veciños, centros parroquiais, AMPAs, etc. Constará dunha única modalidade, grupos de pandereteiros femininos, masculinos ou mixtos, onde será obrigatorio o uso do traxe tradicional. A peza a interpretar deberá ser tradicional e non poderá exceder o tempo límite de 5 minutos. O grupo que exceda dito tempo quedará descalificado. O prazo de inscripción iniciábase o día 6 de marzo deste ano e remataba o día 20 de abril do mesmo. Por ende, debían enviar debidamente cumprimentada a folla de inscripción ao correo electrónico indicado e xa lles aseguramos que o fixemos porque senón non nos deixábamos subir. Haberá un límite máximo de 10 grupos por categoría, que serán rexistradas por rigorosa orde de inscripción. E a peza a interpretar terá que ser a mesma que figure na folla de inscripción. O concurso ten lugar o día 30 de abril 2023 no auditorio aquí da Casa de Cultura de Altamirans, en Ames, en xornada de mañá e tarde, incluindo a entrega de premios ao final de cada xornada. A hora de presentación, a orde e as normas do concurso foron enviadas previamente vía correo electrónico. A modalidade distribúese en 5 categorías e ningún premio poderá quedar deserto. A categoría mini de 3 a 5 anos, cun primeiro premio de trofeo de 200 euros, un segundo premio de trofeo e 100 euros e un terceiro premio de trofeo. A categoría A, de 6 a 11 anos, cun primeiro premio con trofeo e 300 euros, un segundo premio de trofeo de 150 euros e un terceiro premio de trofeo. A categoría B, de 12 a 16 anos, cun primeiro premio de trofeo de 300 euros, un segundo premio de trofeo de 150 euros e un terceiro premio de trofeo. E as categorías que veñen esta tarde. A categoría C, de 17 anos en diante, cun primeiro premio que consta de trofeo e 1000 euros, un segundo premio que consta de trofeo e 500 euros e un terceiro premio que consta de trofeo e de 250 euros. A maiores, a categoría senior, reservada para eses pandereteiros que comezaron a disciplina en idade adulta, cun primeiro premio de trofeo de 200 euros, un segundo premio de trofeo e 100 euros e un terceiro premio de trofeo. Ademais, teremos un accésit de vestiario en cada categoría que constará dun trofeo e trofeos ao participante de menoridade que xa foi entregado e o de maioridade que se entregará esta tarde. As categorías determinaránse pola media de idade dos componentes e ningún deles poderá superar o límite da mesma en máis de 2 anos, nin concurrir en 2 grupos dentro do mesmo concurso. A organización resérvase a posibilidade de suprimir algunha categoría no caso de que non se alcance o mínimo exixido, os 5 grupos. No momento da cualificación, o xurado terá en conta a autenticidade e dificultade da peza e a afinación e interpretación da mesma. O xurado poderá descualificar a calquera intérprete que non se atiñe ás bases ou normas do concurso. O xurado elixido dende a asociación estará formado por 3 persoas de recoñecido prestixio no eido do folclore tradicional e os seus fallos e acordos serán inapelables. Estas 3 persoas son Diego do Cabo Martínez, Guillermo Ignacio Costa e, neste caso, David Quiñones. Perdoade, a cabeza xa non me dá. Exercerá de secretario Gustavo Couto Rodríguez.
O xurado terá a liberdade de exixir o DNI ou libro de familia de calquera participante e os premios faránse efectivos a través de transferencia bancaria, cumprindo as normas que se incluirán no sobre dos grupos premiados. Non se permite a grabación completa do concurso. De feito, xa lles adianto que me chivaron que tanto o móvil pola mañá era o que daba moitos dos problemas do meu micro, así que vou vos estar vixiando. A organización realizará fotografías e vídeos do concurso, os cales pasarán á propiedade da Asociación Cultural Retranqueiros, que poderán ser publicadas nas redes ou utilizadas como publicidade de calquer evento organizado pola propia asociación. A participación nesta convocatoria requerirá a aceptación das normas contidas nas presentes. E agora pasamos a lembrar as normas para que a tarde de hoxe transcorra da mellor das maneiras. A sesión de tarde comeza ás 16:30 horas, na que participarán a categoría senior e a categoría C respectivamente. Os componentes dos grupos participantes presentaránse ataviados na entrada da Casa da Cultura segundo se indica. A categoría senior ás 4 e a categoría C ás 4:30. Os grupos accederán á Casa da Cultura acompañados por unha única persoa, que será o seu responsable. E os participantes terán un espazo habilitado limitado para vestirse dentro da mesma, da Casa da Cultura. Xa finalizado o concurso, o responsable do grupo designará unha parella que será a que acuda vestida co traxe tradicional á entrega dos premios. Os premios serán entregados en cada xornada. Pola mañá xa temos os premios da categoría A, categoría Mini e categoría B, e pola tarde tocan os da categoría Senior e categoría C. Abriránse as portas para entrar no auditorio no momento da entrega de premios. O auditorio ten un aforo limitado e non se reservan entradas. As portas, xa abriron 30 minutos antes de cada xornada. Non estará permitido entrar nin sair do auditorio ata o remate de cada unha das categorías participantes. Temos que pensar que os nosos grupiños están moi concentrados e hai que coidalos para que saia o mellor do mellor. Solicitamos tamén, por suposto, que silencien os teléfonos e que as fotos e os vídeos que se fagan sexan sen prexudicar o desenvolvemento do concurso. Pois xa estaríamos listos para comezar. Agora sí que sí. Bueno, agora sí. Esta tarde temos a honra de poder gozar das actuacións de dúas categorías moi especiais, protagonizadas, como dixemos, por adultos que comparten unha mesma paixón, a música tradicional galega. A primeira delas é a que bautizamos como categoría senior. Si, a verdade é que é un senior un pouco amplo, pero explicámosvos ben. É unha categoría que non existe noutros concursos e coa que quixemos poñer en valor a todos eses homes e mulleres que xa na súa idade adulta decidiron aprender a tocar a pandeireta ou, en xeral, a nosa percusión tradicional. E que, aínda que non levan moito tempo facéndollo, pois que non lles falta ilusión e esforzo para traballar duro e mellorar cada día. É que nunca é tarde para aprender, Raquel. Así é que moitas veces é complicado que estes grupos participen en concursos, porque o farían con outras agrupacións que levan tocando dende nenos, pois como a ti, Martín, cando sexas destas categorías. Deste xeito, quixemos equilibrar un pouco a balanza e facer unha categoría específica para eles e elas. Pois veña, comezamos co primeiro grupo, o grupo G da Escola de Cantigas e Agarimos da Asociación Folclórica Cantigas e Agarimos, que interpretarán Corrido e Muiñeira de Baltar, peza de San Martiño de Xustáns, Ponte Candelas. Forte aplauso para eles, por favor.
Deulle moita risa e alguén. Eso que fixeron ben. Entón, continuamos con esta categoría senior e imos agora coas pandereteiras da Costaneira, da Asociación Cultural Antonio Santomil, que tocarán Ruada de Pigarzos, da Lama, Pontevedra.
xa botábamos de menos, verdad? Dos micrófonos. É a quenda agora das rexoubeiras da Asociación Cultural Retrouso de Cela, que nos trae a Xota, Muiñeira e Paso Dobre de Liñares. De Liñares, avión. Un aplauso forte para eles.
momento de ver actuar ao grupo Arzadelos da Asociación Cultural Soalleira, que tocan Xota, Muiñeira e Valse de Lira, unha peza de lira en Salvaterra do Miño. Vamos, guapinhos.
Nesta ocasión deberían subir ao escenario as lencueteiras da Asociación Cultural polo Local coa peza Cantar Maneo en Muiñeira de Oca de Coristanco a Coruña, pero por motivos alleos a organización non están presentes. Entón, para rematar a categoría, temos connosco as Corviñas da Asociación Cultural A Baladeiras de Muxía, que interpretarán canto Pateado en Muñeira de Morlán, peza de Morlán, Trazo. Aplauso forte para eles. Canta miña cantaruxa, canta
pois pedimos de novo un aplauso para todos estes artistazos, que foi maravilloso con cambio de categoría, toca facer un pouquiño de público. Como os anuncios, pero máis cortos que Antena 3, non vos preocupedes. Así que imos aproveitar e imos dar grazas a todas esas empresas, emprendedores e establecementos que aportaron o seu grao de area para que este concurso fose posible. Grazas a Biosbardos, a Café Don Budi, a Cafetería Casa da Cultura de Bertamiráns, a Cafetería Casa da Cultura Milladoiro, a Cafetería Ventos, a Carpintería Rodeiro, a Clun Feiraco, a Comercial Reino, Concello de Ames, o Departamento de Cultura do Concello de Ames, a Fiesta, Gestinfor, a Mesón de Noé, a Pixelin Foto, a Pousada Láser, Secretos de Tocador, Telepizza Bertamiráns, Tropic Burger e Xosé Tuñas Percusión. Grazas tamén persoalmente a Tino e Maribí. Grazas ao alcalde do Concello de Ames, Blas García Piñeiro, ás Concellerías de Promoción Económica, Cultura e Deportes, con Ana, Nati, María e Susana respectivamente. E grazas tamén á Bedel da Casa de Cultura de Bertamiráns, que nos está aturando todo este tempo, estamos lle dando uns quebradeiros de cabeza que a pobre merece un aplauso na soa. E, por suposto, grazas tamén a toda a familia... Estes vos vos, Eu estaba aquí a tiña no sitio, ben me destes. Grazas tamén a toda a familia Retranqueiros polo seu esforzo para sacar isto adiante. Bueno, pois non tardemos máis en escoitar xa a categoría C, comezamos. Os primeiros son o grupo do Ribés, da Asociación Cultural Carcaxía, que interpretarán canto Xota e Muñeira de Frades, a Coruña. Aplauso grande para eles. E aproveitai o tempo, porque pensai que esta categoría é a última. E vai ser un pouco como a traca final dos fogos de artificio. Un cúmulo de artistas, un tras outro, sin deixarvos casi respirar, pero con moi bo sabor de boca. O nivel está asegurado. Un aplauso. Que
aquí non se dá cebada, un burraco matí, calquera lle pon albarda. Sei un saco de cantigas E máis unha saquetiña, cando as quero cantar, desa tolla baratiña. Ai, cando as quero cantar, desa tolla baratiña. Imos agora con Ferriñas, da Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro, coa peza Pola Vila en Villarinos, de Villarinos, Balboa. Forte aplauso.
realizar tarambainas, coa peza pola vila de Candín a Ales. Pero xa adiantamos pola mañán que un motivo de forza maior e a organización deste concurso fai que ningún deses grupos da asociación nos poidan acompañar no día de hoxe. Aproveitamos tamén para mandarles dende aquí toda a nosa forza e o noso agarimo nun momento tan complicado. Pasamos entón ao seguinte grupo, as pandereteiras de Agrocobo, da Asociación Cultural Agrocobo, co canto Jota Ribeirana e Agarrado de Pardalongas, de Traspielas, en Fornelo de Montes. Aplauso para eles.
Imos agora coas alxibeiras da Casa Cultural, Artística e Deportiva de Areas e tocan para nós Serán de Escorbeiro, peza de Mondariz, Pontevedra. Teño unha pena
E sobe agora ao escenario o grupo Soalleira, da Asociación Cultural Soalleira, e interpreta Ruada de San Miguel de Barcala, a Estrada. Desculpen, iso sí, a errata nos trípticos do concurso, no que o nome da peza non estaba correctamente escrito, pero xa estou eu para arranxar. Aplauso para elas.
vexo que colleron frío nas mans, que as estaban cantando agora. Vai ben, poden facer o resto do tempo, non se preocupen. Moi ben, pois chegan agora, e con moita forza, as barulleiras da Asociación Folclórica Santiaguiños de Boimorto, que interpretarán Cantares de San Pedro de Parada, peza de San Pedro de Parada, a Estrada. Forte aplauso para eles. Entra el motillo to baile, toca
tantos canto Xota e Muiñeira de Prado Bugariña, peza de Prado Covelo. Un aplauso para eles e olliños móviles que xa os estou escoitando. Ai, guapas.
para rematar, teríamos que ter aquí connosco as meniñas da Asociación Cultural Folclórica Tarambainas coa peza Cantares de Laxoso Ponte Caldelas. Pero, como dicíamos, hai un anaco, un motivo de forza maior, mantén a toda a asociación alonxada do noso concurso. Así que, reiterando a nosa mensaxe de agarimo para todos eles, damos deste xeito por rematada a categoría C e pedimos un moi forte aplauso para todos os grupos que pasaron por riba deste escenario, porque con eles gozamos Mira como marchan. Mira por aí. Aí van. Filandeiros. Bueno, pois xa estamos aquí de volta. E claro, se na sesión da mañán o xurado tiñalle ben difícil, eu creo que a tarde non é para menos. Por aquí pasaron grupos que fixeron, eu creo que auténticas maravillas, e que xa só ter a valentía de presentarse diante de tanta xente e actuar, pois xa deberían levar premio, se por min fora todo. Claro, que aquí os xefes da asociación diríanme, Raquel, non hai premios para todos, pero merecer, merécenos, e xa nos tiveramos. Dentro do malo, temos que pensar que, de cara a decidir quenes son mellores, nos non podemos facer nada. O xurado xa marchou, e ali lle dará a deliberación. Iso sí, a cousa é que, como vai ter complicado, cruzamos os dedos, sobre todo os que xa estivemos por aquí pola mañá, e agardemos pois que a cousa non se aloque tanto e que máis cedo que tarde cheguen a un acordo. E sobre todo que non nos dé a hora da cea, porque que igual as chuches que levaron os nenos pola mañá xa non nos quedan para todos vos, xa vos digo. A cousa é que, unha vez rematada o que diríamos que é a disciplina de concurso, todo o que é a competición, temos que aproveitar, e para que non vos aburrades neste chisquiño, imos vos abusar un pouco do que fai a nosa asociación, que durante todo o curso prepara tanto a cativos como a adultos todas as categorías e eidos da música e do folclore tradicional. Dende o baile, múltiplos instrumentos, por suposto a pandeireta e a percusión, tamén a gaita, temos un pouquinho de todo. E, sobre todo, dende os máis pequenachos aos máis grandes. Hoxe van a ver unha pequena mistura, que chegamos a un nivel no que todos bailan e cantan tamén, que xa os juntamos. Así que, neste caso, quero que gocen da peza de baile que teñen preparada para a sesión de tarde, que, de novo, asesorados polo profesor Gustavo, van a bailar a Xota de Cernadela. Non perdan ollo porque eu xa les digo que o fan verdadeiramente. Aplauso para eles. Bastante pesado. Tanto vai
todas eles, e como xa pasou pola mañán, o noso grupo de charanga non pode deixar de amenizalos cunhas peciñas, que ademais tamén se queren lucir. Iso sí, desta volta non lles vou a dicir que pezas son, porque algunha que outra ven con sorpresa. Así que estean moi atentos e quizáis non se poñan moi cómodos. Aplauso para eles.
Tardaron menos que a mañá, máis, menos. Escoitei menos cancións, pero vimos moi animados. Gustoume moito, xa non tuve que salir eu a pedírvolo. Moi ben, aplauso para todos. Ai, Dios mío, espera que isto é un dos momentos máis maravillosos do mundo despois de decir a matrícula do coche que lle molesta a orquestra por marchar. Hai unha tarxeta de crédito. Ai, Dios mío, pues nada, pues vou as cancelas. Claro, o único imos ter un problema porque non ten nome. Así que buscainos petos, quedamos con ela por agora, imos dando premios e a ver se aparece o dono, vale? Porque claro, tampouco vou dar moito datos na tarxeta porque non podo comprobar se é vosa. Non podo dicirte que banco é ni nada, que xa vos vexo. Bueno, pois, quedando a tarxeta así, comezamos cun premio moi especial. Porque xa dixemos ao comezo desta sesión, incluso de mañán, que o noso obxectivo con este concurso, con dúas categorías en concreto, era promocionar o noso folclore, tanto dende ben cativiños como tamén entre as idades máis adultas, porque, como dicíamos, non hai idade para aprender e creo que hoxe moitas das persoas que están aquí no escenario demostrarlo. Así que, poden aplaudir, poden aplaudir. Pola tarde tamén tiña que ser algo semellante. Así que buscamos
a persoa de maioridade que pasou por aquí. A verdade é que a min gustoume ben a idea e así seguro que en vindeiras edicións pois xa chamamos a boa para que veña, porque o premio vai descostar. O premio, que o tendes por aí, é unha pandeireta doada polo artesán de Ames Xosé Tuñas e será entregado por Pablo Pardo, tesoreiro da Asociación Cultural Retranqueiros de Ames. Repasamos DNIs, aí, redobres. Ai, aí me gusta. Salomé Sobrado Varela. Bueno, pois, ainda que parece de 15, Salomé xa chega aos 74, pero está... A categoría senior, reservada para pandereteiros que comezaron a disciplina en idade adulta. E comezamos polo acesi do premio o vestiario e olliños que estiveron aquí pola mañá xa o viron. Mirade que preciosidade de bonecas feitas a man que van levar os premiados. Eu quero unha para casa, pero ainda non negociei e non me deixan. Así que a ver se polo menos me fago amigo de algún dos grupos que a levo. Este premio na categoría senior será entregado por David Quiñones, xurado e experto en traxe tradicional galego. Estás preparado, David? Moi ben. E o grupo gañador é Arjadelos. Veñimos agora co terceiro premio, dotado cun trofeo que temos que recordar que fixos Pousada Láser, así que dende aquí agradecémoslo moitísimo. Un aplauso, por favor. Entrego o premio Nati González, concelleira de Cultura do Concello de Ames. E o gañador é... As Corviñas, da Asociación Cultural A Baladeira de Muxía. De trofeo e 100 euros, entrega o premio, xa que está por aquí pola mañá, así, como que se escondeu un pouquinho, Pablo Pardo Raíces, tesoreiro da Asociación Cultural de Tranqueiros. Traballa, pronto, traballa. E o grupo gañador é o grupo G da Escola Cantigas e Gariños.
entregar o primeiro premio desta categoría senior, que é dotado de trofeo e 200 euros. Será entregado por o alcalde de Ames, Blas García Piñeiro. Para o grupo Arjadelo. Bravo para todos os participantes desta categoría. Enhoraboa a todos. Que emoción teño por aí, moi ben. Bueno, dicía que bravo de verdade a todos os participantes desta categoría, enhoraboa a todos, e que oxalá en vindeiras edicións teñamos aquí moitísimos máis homes e mulleres bravas que non teñan medo a comezar algo, teñan a idade que teñan. Forte aplauso para todos. Comezamos polo premio a vestiario. Entregou o premio David Quiñones, membro do xurado e experto en traxe tradicional. E o grupo gañador é Soalleira. Pasamos agora ao terceiro premio desta categoría, dotado de trofeo de 250 euriños. Entrega Guillermo Ignacio, membro do xurado. E o grupo gañador é... Tengo unha contratada, do Ribés, da Asociación Cultural. Imos xa co segundo premio dotado de trofeo e 500 euros. Entrega o premio Diego do Cabo, membro do xurado. E o gañador é... Pandereteiras de Agrocolla. Temos o nome do grupo gañador deste primeiro premio da categoría C, dotado de trofeo e 1000 euros, 1000 eurazos, que me vai dar aquí un jamacuco a min e non é do calor, xa mo digo. A
presentadora non cobra eso, verdad? Tiña que ter ido para lugar. Bueno, oíron ben, eses 1000 euros é trofeo. Entrega Silvia Martínez, presidenta da Asociación Cultural Retranqueiros de Ames. En blanco, unha destas blancas. Mira, coincide, é blanco. Bueno, o caso. O grupo gañador deste primeiro premio de categoría C, dotado de trofeo e 1000 euros, é para... Parabéns de novo, tanto a todos os premiados como, por suposto, a todos os participantes, porque, como ben dixemos, non é nada sinxelo subirse a un escenario como este e actuar diante de tantas persoas. E tan só por iso merecen o noso recoñecemento e un forte aplauso. Sei de memoria, pero por si acaso vou fichar a notiña. A esas empresas, emprendedores e establecementos da zona que aportaron o seu grao de area para que este festival fose posible. Grazas a Ríos Bardos, a Café Don Puri, a Cafetería Casa da Cultura Bertamiráns, a Cafetería Casa Cultura do Milladoiro, a Cafetería Ventos, a Carpintería Rodeiro, a Club Feiraco, a Comercial Reino, o Concello de Ames, o Departamento de Cultura do Concello de Ames, a Fiesta, Gestinfor, Mesón de Noé, a Pixelín Foto, en especial a Adri, que Silvia sabemos que che deu a tabarra durante estes días moito tempo. A Pousada Láser, a Secretos de Tocador, a Telepizza Bertamiráns, a Tropic Burger e Xosé Tuñas Percusión. Grazas tamén a Tino Maribí, grazas ao alcalde do Concello de Ames, Blas García Piñeiro, as Concellerías de Promoción Económica, Cultura e Deportes, con Ana, Nati, María e Susana respectivamente. Grazas de novo a Bedel da Casa da Cultura de Bertamiráns, que nos estivo aturando todo este tempo, e, por suposto, grazas a toda a familia de Retranqueiros, pero non só os que levamos, por exemplo, as camisolas e que sabedes que somos da asociación, senón tamén a todos eses papis e mamis dos retranqueiriños que nos estiveron botando unha mão e que, por suposto, son parte da familia. E todas vos que estivedes compartindo con nós todo este tempo, que aplaudiron a cada un dos grupos participantes e que agardo que pasaron un bo día con nós. Bueno, e agradecemos tamén aos membros do xurado que, aínda que de balde non viñeron, fixeron un moi bo traballo e, polo menos, os enxenxos creo que están ben recibidos, non?
non nos equivoquemos, aprenda de memoria todos os vosos nomes, pero dadme de un par de edicións xa o correximos todo. Grazas de verdade por comprendernos e darnos ese agradecimiento. Case rematamos, pero ainda nos queda unha cousa que decir. Así é que despois de todo o traballo realizado, de como foi o día de hoxe, sobrevivimos, xa é algo. Estamos moi felices, pero moito, de poder anunciar que xa temos pechada a segunda edición deste concurso de canto e percusión tradicional da Asociación Cultural Retranqueiros de Ames, que terá lugar o vindeiro 2024. Cando, Martín? O domingo 28 de abril. Pois nada,